estamos en Bande, saen os troteiros. Quen son os troteiros? Os troteiros é un personaje do Entroido que sai por todos os pueblos anunciando a chegada do Entroido. Cando se recupera o traxe? Ou de que anos pensades que... Pode que os que haxa máis recuerdo tal, por o ano 50 e pico. Logo houve unha baixada no que se botou o tempo sin, logo no 80 e pico volveronse salir, logo volveu outra baixada que non se falou máis niles, e logo no ano 2000 xa se recuperaron. No 99 empezouse a falar sobre o tema, xa a facer, e no 2000 xa saliron os primeiros. Quen empezou a falar sobre o tema? Os veciños de Bande decidiron? Sí, veciños de Bande decidiron, sobre todo xuventud naquele momento, que era unha pena abandonalo, que había sido unha cousa que salían os antigos, que tal, e empezaron a falar de recuperalo, e xuntaronse uns cuantos, empezaron, e ese ano xa se fixeron como 33 traxes. Cantos traxes hai agora mesmo? Nin idea. Nin idea dos que pode haber, pero de 100 pasan bastante. Cal é o vosso ciclo? Como saídes? Que días saídes? Nós salimos no Entroido, por suposto, domingo de Entroido e martes de Entroido. E logo salimos sempre o fin de semana antes, o sábado anterior, o Entroido, coincida como coincida, por todos os povos da aldea, da concello. Contame agora un pouco como é o traxe do troteiro. Bueno, o traxe do troteiro, pues xa empezamos por arriba, porque está arriba, consta de un chapéu de palla forrado de tela, cada un leva un pouco o seu color, e as postales, que antiguamente eran as que enviaban os novios ás novias desde a mili. Agora xa non hai poucas desas, entonces cada un usa un pouco as que máis lle gustan. E logo o espello na parte dianteira, que é para espantar as bruxas. Eso xa é algo que... O tapete de gancho que se usa para tapar a cara para non ser recoñecidos. Logo, roupa blanca, pantalón e camisa blanca. Por atrás tamén leva un tapete de gancho pois feito polas nais, polas novias, polas parexas. E logo, pois, os lazos para adornar, que antes usaban pois cedras, as primeiras camelias que salían, o que había, non? Nós agora, isto si o sustituímos por lazos, pois por adornos. Costa das polainas de coiro, e logo o cinto cas chocas, que é o que basicamente fai ruido ao trotar. E logo un pau, que se usaba, agora non se usa tanto, porque as mulleres levamos moito pantalón, pero usábase para levantar as faldas ás mulleres, un pouco para interactuar ca xente, pois o troteiro vai correndo, levanta a falda, e bueno. Pepe, vexo no teu cinto que todas as chocas que levades non son iguais. Cada un elixe as que quere, como vaies? Sí, cada un elixe as que quere. Se un pode cuelas, se si elixe. Unha compreina aquí nunha feira en Bande, unha feira de mostras, e as outras compreinas en Ourense. Cada un hai quen cada ano pon súa, outros levan as máis pequenas, outros máis grandes, cada un, pois, fai a súa maneira. O obxectivo é que fan o maior ruido posible? Pois exactamente. Cada un fai o máis ruido posible que pode. Outros tocan as camao, pero bueno, eso xa non é o lei do choio. Cada un debe tocar saltando. Que cousas fai o troteiro? Bueno, o troteiro, pois, levanta xa sai as mulleres, baila cuelas, baila con vellos, con novos, depois xa sobes a sitios un pouco complicados. Manolo, canto tempo hai que vistes o traxe de troteiro? Pois non hai que xa moitos anos, eu sempre fui moito dos carnavales, pero tardei un pouco en meterme un pouco no tema dos traxes estes. Iba por aí solitario e tal, e logo collín justillo isto, e bueno, agora son un troteiro de verdad, considérame, bueno. Por que un decide vestir o traxe de troteiro cando xa ten unha idade determinada? Eu que sei, os que levamos o carnaval dentro levámoslo desde rapaces, o pase que, bueno, esas circunstancias da vida e cousas, e logo despois descubres esa que é verdad, que che gusta, porque os que nos gusta sempre andamos nesto, e xa anduvemos, pero eu sí, cando vin a organización que había, moi bonito, viaxar por aí, ir a sitios, as mascaradas e todo, pois eres unha familia xa dos troteiros, xa te consideras como familias, entonces chámate.
cal é a reacción da xente cando os sábados, por exemplo, ides de parroquia en parroquia chamando as portas nas casas dos veciños? Home, en certo modo agradecenxo, non? Porque depois pasado o carnaval comentanxo e incluso algún que non llevar e coño, lo que pasa que a miña porta non viñestes ou tal, o sea, que a xente xa nos espera, xa no último sitiño do pueblo están esperando a sentir as chocas. E que se sinte vestíndose de troteiro? O meu que sei, eu sinto-me a gusto. Debe ser o meu, vamos, o de carnaval debe ser o meu, sinto-me encantado eu que sei, o polo traxe xa estou feliz.